A pesar do mal tempo, os mariscadores de Aguiño non dubidaron en saír ao mar para extraer un dos percebes máis apreciados de toda Galicia. Están a traballar na zona sur, entre Sálvora e Sagres, algo máis abrigada dos temporais como o de hoxe, que dificultou as tarefas dos percebeiros. Agora estamos traballando como todos os anos na zona sur que lle chamamos, que comprende as illas atlánticas sobre todo, de Sálvora e Sagres. Traballamos hasta acabar o Nadal, hasta acabar dicembro. Que nestas datas pois sabemos que vai valer o percebe, entonces se o percebe en si é arriesgado, arriesgamos un pouco máis porque realmente sabemos que en esas datas vai valer o percebe, bueno, ten que ser, entonces intentamos ao máximo pois intentar traer o produto para a terra e sacar un bo xornal. A campaña do percebe arrancaba en novembro máis modestamente. En decembro comezou a repuntar e nesta semana previa ao Nadal acadou o seu mellor momento, chegando a roldar os 200 euros o kilo a principios desta semana. Empezamos os primeiros días que realmente pois non estaba valendo moito o percebe, pois quizáis tamén porque estamos falando de primeiros de novembro e tamén as cousas están como están económicamente na xente, e bueno, comprendémolo porque é un produto que non é de primeira necesidade. Pero bueno, agora que despuntou un poquinho xa diciembre, despuntaron estas datas, podemos falar xa de vos precios, chegou nos cerca de 200 euros ao percebe o luns, pero casi que foi o mellor día do Nadal que vai a ser, o mellor día, porque douse boas mareas e ao mesmo tempo pois tamén tuvo un bo mar, ser un bo mar e boas mareas pois douse unha coincidencia moi boa para que se podera traballar e depois estar en estas datas pois logramos unha media de 100 euros e bueno, eu creo que ese día foi espectacular. Despois, claro, hoxe como estamos vendo pois é temporal entonces pois a calidad vai ser un poquinho máis, tamén a de onte que andaba algo de mar, pero bueno, onte ainda foi unha media de 70 euros, entonces a verdade é que non podemos queixarnos realmente. Teremos que seguir así, a ver si ao largo da semana podemos aproveitalo o máximo posible, claro. En función das previsións meteorolóxicas, os percebeiros de Aguiño volverán saír este sábado ou o luns, véspera de Noiteboa, co obxectivo de abastecer o mercado cun dos mariscos estrela deste Nadal.